O martes, 4 de marzo, vive o entroido en Ferrol. A 6 da tarde, gran desfile con saída da Praza de España, percorrido polo centro e chegada á Praza de Amboase. E ás 8, na mesma praza, gran gala do entroido con concurso de disfraces, actuación das comparsas e o espectáculo brasileiro de Río Samba Show. O martes, 4 de marzo, vive un entroido único en Ferrol.